Ola, moi boas. Co gallo deste 17 de maio do ano 2021, Día das Letras Galegas, quero enviar un saúdo e unha fortísima aperta aos compañeiros da Asociación Val de Gazafellos de Negreira e recitarlles un poema dun dos meus últimos libros deste Vanguarda Ule publicado por Medulia Editorial. Sen pasar por diante, nin bebendo da auga morna que da fonte en verán sae, a golpes e batendo na pedra, ritmo do meu pobo que resiste, nos arrós de mala maneira, a testa furada ou baixo a terra. Agardamos polo renacer da cordura, o instinto que nos libera mantendo en lugar húmido o castigo para a enfermidade, aló cadaquén nas súas teimas. Escribiron ben lonxe, moitos fincaron o xeonllo e axeitaron o molde. Algúns escollemos a opción do desterro e a liberdade que asegura estarmos perante un texto sen marse. Regresamos ao delito unha e outra vez e nesta apaños fieitos desde a máis absoluta soidade e chego a casa e préndolles lume, gusto de velos arder coas contras botadas.